A Liga da Preferente Futsal volve a traer emoción á comarca esta fin de semana. O Cidade de Ribeira e o Puebla protagonizarán un duelo directo moi igualado, mentres que o Dumbría tentará redimirse como visitante tras unha xornada complicada. Os equipos da comarca volverán a verse as caras na Liga da Preferente Futsal para intentar seguir ascendendo postos no taboleiro. Nesta ocasión, ao Cidade de Ribeira e ao Puebla tócalles medir forzas como rivais directos nun cara a cara no que ambos equipos buscarán dar o mellor de sí. Os dous conxuntos chegan tras saír vitoriosos nos seus anteriores enfrontamentos, un impulso que esperan manter nesta nova cita. Actualmente atópanse fora da zona de descenso, co Puebla situado na 7ª posición e o Cidade de Ribeira no 11º posto, aínda que unha vitoria dos ribeirenses permitiríalles igualar en puntos ao seu rival directo, xa que só separan 3 puntos. O partido será na casa dos ribeirenses, no anexo Fieiteira, o domingo 18 de xaneiro ás 5:15. No caso do club de Dumbría, xogarán como visitantes e desplazaránse para enfrontarse ao Dubra tamén o domingo ás 12 da mañá. A súa última xornada non estivo marcada polas boas novas, xa que, male os seus esforzos, caeron con claridade ante o Sigüeiro por 7-0. Actualmente ocupan a 13ª posición da clasificación xeral con 19 puntos, pero afrontan este próximo encontro coa esperanza de sumar os 3 puntos e escalar postos na táboa.